Hai 3 mariñeiros portugueses desaparecidos en augas da desembocadura do Miño. O pesqueiro no que traballaban emborcou e 5 homes caeron á auga. O operativo encontrou 2 e agora buscan polos outros 3. Portugal coordina o operativo en colaboración con Galicia. O home detido como responsable do acoitelamento mortal na Coruña segue no cuartel de Lonzas. Está a espera de pasar a disposición xudicial. O detido matou supostamente un mozo de 20 anos no parque de Santa Margarida. Fuxiu do lugar, pero a policía acabou dando con él. Máis de 60 mulleres socialistas, entre elas 7 alcaldesas, discrepan coa xestión levada a cabo pola dirección do Partido Socialista Galego no caso Tomé. Piden transparencia e contundencia, unha petición á que se sumaron as xuventudes socialistas galegas. Dende a cúpula insisten en que actuaron ben. ¿Merece la pena gobernar o no merece la pena gobernar? Aunque sean estas circunstancias, por supuesto que sí. Estamos ante un gobierno que está cao. Y cao por la espiral de corrupción y de acoso sexual. Unha manifestación contra o proxecto de fibras textiles de Altri en Palas de Rei percorreu este domingo as rúas de Santiago. A marcha organizada pola plataforma Ulloa Viva contou co apoio de distintas organizacións ecoloxistas e dos partidos da oposición. E hoxe no Telexornal coñeceremos unha curiosa iniciativa do Pazo de San Lourenzo en Santiago. Son milleiros de rosas iluminadas coas que podemos enviar unha mensaxe a aqueles que non están e os que botamos de menos. De seguido coñecemos máis sobre este solidario xardín infinito. Que tal, saudos, moi boas noites. O caso de José Tomé reaviva as discrepancias no seo dos socialistas galegos. 7 alcaldesas, altos cargos e militantes socialistas acaban de asinar un manifesto no que lle piden á dirección galega que asuma responsabilidades. Esixen unha actuación firme que manteña, din, a confianza da cidadanía, mentres a cúpula mantén que foron contundentes. Máis de 60 mulleres asinan o manifesto, entre elas alcaldesas como a da Coruña. Lo que hai que actuar es con firmeza. Altos cargos como a que fora subdelegada do goberno e militantes que non comparten as explicacións dadas pola cúpula do Partido Socialista en Galicia no caso José Tomé. Din que senten vergoña e desafección co partido e exixen unha actuación firme para recuperar, din, a confianza do electorado. Mentres, desde a cúpula socialista en Galicia aseguran que foron contundentes. E a dirección actuou en horas. A número 2 dos socialistas galegos asegura que entende o malestar de parte do partido, pero insisten que actuaron con celeridade ante as denuncias de acoso sexual contra o seu exlíder en Lugo, José Tomé. Escoitamos as sensibilidades de todo o mundo e entendemos o malestar. Asegurou que non falou directamente con ningunha víctima, que si o fixo dixo cunha terceira persoa. Escoitamos a unha terceira persoa que nos trasladou pois, o testimonio dunha víctima. Animámola a denunciar que é o que podemos facer. Carmela Silva tamén pide responsabilidades á cúpula e defende o traballo da que fora secretaria de Igualdade, que dimitiu despois de que o líder dos socialistas galegos recoñecera que tivo noticia das conductas de acoso sexual de Tomé o pasado mes de outubro. Súmanse as críticas ás xuventudes socialistas que reclaman un comité nacional extraordinario. Pensan que o protocolo interno de acoso non funciona e piden que se asuman responsabilidades. A líder nacionalista garda silencio sobre futuros pasos en relación ao goberno que manteñen cos socialistas na Deputación de Lugo. O que si dixo Ana Pontón é que os socialistas galegos non actuaron con rapidez no caso Tomé e instons a estar do lado das vítimas, afecte a quen lle afecte. O que debemos de facer todos e todas é acompañala, afecte a quen lle afecte esa denuncia. E desde logo creo que o Partido Socialista ten que dar moitas explicacións porque hoxe o que sabemos é que esas denuncias se coñecían, que non se actuou con rapidez e desde logo creo que esas non son as prácticas que deben de ir adiante. E os socialistas galegos xa respostan ao BNG a través das redes sociais. Aseguran que as denuncias no mes de outubro non se coñecían e acusan a Ana Pontón
de mentir deliberadamente. Din que o día seguinte da denuncia José Tomé, o presunto acosador, estaba xa fora do partido. A polémica por este caso sobreveu hoxe na manifestación que se convocou en Santiago contra o proxecto de fibras textiles de Altri en Palas de Rei. Na marcha tamén se escoitaron protestas contra Ence e a mina de Touro. Contaron co apoio de varios dirixentes nacionalistas, entre eles a voceira nacional do BNG, Ana Pontón. Non estaba o líder dos socialistas galegos, Xosé Ramón Gómez Besteiro, pero sí a súa número 2, Lara Méndez. Pola súa parte, os responsables da Altri lamentaron nun comunicado que a sociedade siga tendo unha percepción negativa da planta de biofibras, que lembraron acaba de recibir o selo STEP outorgado pola Comisión Europea. E a secretaria xeral dos Populares Galegos, Paula Prado, lamenta que os nacionalistas se manifesten contra o proxecto de Altri e non contra os casos de presunto acoso sexual e corrupción no seo do Partido Socialista. E insta o BNG a retirarlle o seu apoio na Deputación de Lugo. Non pode ser que hoxe o Bloque Nacionalista Galego se manifeste, pero non contra quen se ten que manifestar. A manifestación real que hoxe tiña que liderar a señora Ana Pontón era contra un goberno no que hai presuntos acosadores sexuales, contra un goberno donde está instalada a corrupción e está en completa descomposición. Alfonso Rueda reuniuse esta mañá cos alcaldes máis novos do Partido Popular en Galicia. Unha xuntanza na que Rueda puido coñecer de primeira man as inquedanzas dos mozos galegos. Neste sentido, o presidente do PPDG asegurou que vai seguir traballando para resolver os problemas dos máis novos, entre eles o acceso á vivenda. Alfonso Rueda contrapuxo o modelo de xestión do goberno galego aos escándalos do Partido Socialista. O que estamos vendo, co Partido Socialista tamén en Galicia, o espectáculo que nos deu na provincia de Lugo esta semana, o espectáculo que están dando, como decía en España, a complicidade absoluta do BNG, que goberna con todos eles e que mira para outro lado cando ten que reaccionar con contundencia e non o fai. Eu alégrome moitísimo de que nos esteamos outra cousa. Pedro Sánchez reaparecía hoxe na campaña electoral extremeña no momento máis complicado dos seus 7 anos de goberno. O líder socialista asegurou que actúan con contundencia e transparencia contra a corrupción e o acoso sexual no seo do partido. Desde o Partido Popular falan dun goberno que está cao e denuncian que os aliados do Executivo seguen amparando a Sánchez. Última fin de semana da campaña electoral en Extremadura. Pedro Sánchez reivindicou a bandeira do feminismo e dixo que paga a pena gobernar para defender o Estado do benestar e a igualdade. Admitiu que se puideron cometer erros, pero insistiu en que os dereitos das mulleres chegaron da man do PSOE e que foron pioneiros no protocolo interno para evitar casos de acoso. Actuamos con contundencia, somos los primeros en poner en pie este protocolo y lo hacemos con contundencia y con transparencia. Al igual ocurre con la corrupción, que es una traición al Partido Socialista y a los principios del Partido Socialista. Desde o Partido Popular afirman que o goberno está noqueado polos escándalos que se suceden e que os seus aliados parlamentarios nin sequera lle piden explicacións públicas a Pedro Sánchez. Que estamos ante un gobierno que está cao. Y cao por la espiral de corrupción y de acoso sexual. Y esto los socios lo saben perfectamente. Pero no valen palabras vacías. Lo están amparando y lo están protegiendo. No están exigiendo ningún tipo de responsabilidad. En paralelo, o PP denunciaba esta mañá a ausencia de Sánchez e de 12 ministros na sesión de control no Senado o martes vindeiro. E os chilenos apuran as últimas horas de votación para decidir o seu futuro presidente co ultradereita que albisca a entrada na moeda pros vindeiros 4 anos. Faría da man do republicano José Antonio Castro, gran favorito coas sondaxes, outorgándolle entre 10 e 16 puntos de vantaxe sobre a candidata da esquerda, Janet Jara. Cas no momento de votar prometeu gobernar para todos. A súa rival Jara, vencedora da primeira volta e con escasas posibilidades, di que o seu proxecto busca o ben común. O presidente Saínte Boric pediu protexer a democracia. Máis de 15,7 millóns de chilenos elixen o seu presidente nos comicios con voto obrigatorio, pero con máis ambiente de Nadal que de eleccións. 16 persoas morreron e máis de 20 quedaron feridas a consecuencia dos disparos que 2 pistoleiros realizaron contra un numeroso grupo de persoas que celebraban unha festa xudía nunha praia de Sydney, Australia. Un dos terroristas morreu no ataque e o outro está ferido grave.
Eran casi as 6:30 da tarde na praia australiana de Bondi, preto de Sydney, 10 horas menos en Galicia, cando dous pistoleiros comezaron a disparar contra un grupo de máis de 1000 persoas que celebraban na área a festividade xudía do Hanukkah ou Festa das Luces. Eu estaba retirando pratos e escoitei disparos, di William, camareiro dun restaurante da zona. Escoitei disparos e vin xente correr e pensei, será un tiroteo illado. Isto non é Estados Unidos, non é un masacre. Pero sí que o foi. Todos fuximos de ali empuxándonos. Os terroristas fixeron máis de 80 disparos de rifle contra a multitude. 12 persoas morreron e outras 29 quedaron feridas, algunhas delas moi graves. Entre os mortos está un dos terroristas, mentres que o outro quedou ferido grave. A policía identificou un dos atacantes como Navid Akram, un estudiante musulmán de 24 anos e orixe paquistaní sen antecedentes. A policía non aclarou se o terrorista identificado é o falecido ou o ferido. No medio do terror, outro home musulmán protagonizou a heroicidade do momento. Ahmed Al-Ahmed, un froiteiro de 42 anos e 2 fillos pequenos, abalanzouse sobre un dos tiradores e conseguiu quitarlle a arma. Ahmed recibiu 2 disparos, dos que se recupera nun hospital de Sydney. Os medios australianos din que nas últimas horas morreron nos hospitais outras 4 persoas, co que o número de vítimas mortais do que as autoridades cualifican de atentado antisemita ascendería xa a 16. A embocadura dun pesqueiro portugués na desembocadura do Miño activou esta tarde un operativo de busca. Localizáronse 2 tripulantes e outros 3 seguen desaparecidos. Portugal coordina o operativo en colaboración con Galicia. Xoan Pereira. Suspenderon os labores de busca dos 3 mariñeiros que continúan desaparecidos. Lembremos que foi pouco antes da 1:30 desta tarde cando se producía o naufraxio. Intres despois, alguén dende terra deu aviso a emerxencias e activouse axiña o operativo de busca. Na embarcación ían 5 persoas, unha de nacionalidade portuguesa e outras 4 eran de Indonesia. Unha onda emborcounos cando ían cara ao río pola cara norte do illote da Insua, xusto na desembocadura do Miño en augas portuguesas. 2 tripulantes lograron salvarse, o patrón e outro mariñeiro, grazas ao parecer a que o mar empurrou o barco contra as rochas da illa. Ali foron rescatados despois por efectivos de salvamento. A embarcación, nomeada Vila de Camiña, permanece aínda no lugar. No operativo de busca participaron a Salvamar Virage, o un avión de salvamento marítimo, o helicóptero Pesca 1 do Servizo de Gardacostas por parte galega. O Servizo de Salvamento portugués enviou pola súa banda un helicóptero e unha lancha. Colaboraron tamén pequenas embarcacións do estuario Miñoto. Por terra mantense un pequeno dispositivo da Garda Civil por se houbera algunha novidade. Coa noite pecha só se escoita agora o ruído das ondas dun mar que, aínda que hoxe non había aviso declarado, sempre é perigoso nesta zona. Mañá, coas primeiras luces do día, reanudarase a busca dos 3 mariñeiros desaparecidos. Este mar que hai ainda seguía tendo algo do de onte, que o de onte era moi peligroso, que é un mar que o miras tranquilo, de repente veñente 4 ou 5 ondas e pon isto moi mal. E dice que era unha embarcación, un barco cerrado, e o ser cerrado meteulle agua, o chaval que mo contou aí dice que empezou a mirar como se empezou a baixar, e aquí claro, aí rompen as ondas, e xa lle deu a volta e fora. Creo que os que se conseguiron salvar agarráronse a embarcación, pero os outros... En o cuartel de Lonzas da Coruña, a espera de pasar a disposición xudicial, permanece o home detido por acoitelar mortalmente un mozo no parque de Santa Margarida. Alejandro López. Sí, permanece detido aquí neste cuartel de Lonzas a espera de pasar a disposición xudicial mañá luns ou incluso o martes. Mentres a Policía Nacional segue coa súa investigación, esta mesma mañá os axentes estiveron recollendo pegadas no lugar dos feitos, pero non dan moita máis información, din para non entorpecer as pesquisas. O que sabemos ata o momento é que os feitos aconteceron a última hora da tarde donte durante unha liorta entre 2 homes. Algúnas informacións apuntan a que o presunto agresor primeiro recibiu un botellazo e a modo de resposta aos
asestoulle esa coitelada mortal á víctima. O detido fuxiu do lugar dos feitos, pero foi localizado pouco tempo despois nun lugar próximo a ese parque de Santa Margarida. Como ben decimos, nestes momentos a investigación segue aberta e non trascendeu polo momento tampouco cal poido ser o móvil do suceso, nin tampouco a arma que foi empregada. A Brigada da Policía Xudicial que instrúe o atestado continúa recollendo declaracións de testemunhas e tratando de esclarecer cuestións fundamentais da investigación, como o móvil do crime e o paradoiro da arma. O presunto autor das navalladas permanece no cuartel de Lonzas e pasará a súa segunda noite nos calabozos policiais, á espera de ser posto a disposición do xuíz. As forzas de seguridade conseguiron prendelo no barrio da Sagrada Familia pouco despois de que escapara do parque de Santa Margarida tras a agresión mortal. A zona das mesas cubertas situada preto dunha das entradas mantívose acordoada. Algúns testemuños sitúan o inicio da lea preto dos aseos. A vítima recibiu varias navalladas, unha delas mortal. O equipo médico que se desplazou ao parque pasadas as 8 da tarde do sábado atopounos en vida. O detido é unha das persoas que adoitan dormir neste lugar. Usuarios e traballadores de Santa Margarida denuncian a inseguridade crecente que provocan as liortas e o consumo de alcohol e drogas no que debería ser un refuxio de calma no medio da cidade. Un incendio estragou por completo unha vivenda no concello ourensán da Mezquita. A dona levaba menos dun ano na casa e no momento do sinistro non se atopaba no seu interior. Os servizos de emerxencias tiveron que desaloxar preventivamente as casas lindeiras e concentrarse en evitar que ardesen. O lume calcinou esta vivenda situada na praza de Vilavella e puxo en risco as casas lindeiras. Os traballos de extinción prolongáronse durante a mañá deste domingo. Hai moito que facer, hai moito punto quente ainda. Porque claro, caiu o tellado, caiu o material todo ao suelo, e ora hai que remover e enfriar, remover e enfriar. Foi un veciño que se decatou do incendio o sábado pola noite. Máis levantei a persiana, xa estaba todo en llamas. A suerte que viñeron bastante pronto os bomberos e o alcalde que trou camión bomba do ayuntamiento. As lapas estendéronse rapidamente pola vivenda. A súa propietaria non estaba na casa. Si os 3 cans cos que convivía, 2 pereceron e un salvouse. Os equipos de emerxencia centráronse en evitar que o lume se espallase polas casas lindeiras, a maioría con estrutura de madeira. Nunha delas dormía unha muller maior a que trasladaron cuns familiares. Tuvemos que defender aquela casa e esta, que era o máis importante, que esta xa non había nada que decirlle. Un curtocircuito parece a causa máis probable do incendio. Un veciño que axudou a apagar o lume necesitou atención sanitaria. Non hai un ano que a dona da casa se trasladou desde Cataluña. O Concello estuda a súa situación para axudala. A Garda Civil desartellou un punto de venda de drogas en Melide e detivo un home como presunto autor dun delito contra a saúde pública. A operación iniciouse tras detectar unha trasfega constante de persoas alleas ao barrio a un inmoble da localidade, o que xeraba alarma social entre os veciños. O edificio acudían consumidores tanto de Melide como das localidades limítrofes. No rexistro do domicilio os axentes atoparon drogas, diversos útiles de preparación e 1.000 euros en efectivo. O xulgado de Arzúa decretou o ingreso en prisión do detido. Na Coruña, un dos vixilantes de seguridade do Hospital Doza perdeu parte dunha orella por unha dentada dun paciente da área de psiquiatría. Sucedeu cando intentaba inmobilizar o enfermo para conter o seu estado de agresividade. O garda precisou medio cento de puntos de sutura. Os sindicatos USA e UGT exixironlle aos Sergas que adopte medidas inmediatas para evitar novas agresións. E unha nena de 7 anos perdeu a vida e a súa nai e unha avoa quedaron feridas nun atropelo múltiple ocorrido este domingo en Palma de Mallorca. A cativa morreu no acto e os efectivos sanitarios nada puideron facer por salvarlle a vida. A nai da menor está en estado grave e a avoa ten unha fratura de clavícula. Un coche arrasounas ao subir a unha beira rúa pola que camiñaban esta mañá no barrio palmesano de Coldenrabasa. O condutor do vehículo deu negativo no control da alcolemia. A provincia de Almería e a de Valencia están en niveis de aviso vermello por chuvias torrenciais que chegaron case aos 150 litros por metro cadrado. A Borrasca Emilia afasta as idas Canarias e avanza cara a Cataluña.
Ata as 6 da madrugada está activo no litoral da provincia de Valencia o aviso vermello da Axencia Estatal de Meteoroloxía e o laranxa no resto. As acumulacións de auga superaron os 146 litros por metro cadrado na comarca de Safor. Estiveron suspendidas as actividades culturais e deportivas e os bombeiros de Castelló tiveron que rescatar unha parella do seu vehículo pola gran cantidade de auga acumulada na estrada. Seguimos manteniendo las mismas recomendaciones que hemos comentado esta mañana, es decir, que no crucen zonas inundables, que se mantengan alejados de cauces y barrancos por si hay acumulación de lluvias en cualquier momento y que siempre estén atentos a toda la información. As comarcas almerienses do Valle de Almanzora e Los Vélez están tamén en aviso vermello polas chuvias ata medianoite. A acumulación de auga durante toda a tarde e algúns desprendementos condicionaron a circulación en varias estradas do norte da provincia. A mobilidade da cidadanía reduciuse de xeito importante nas zonas máis afectadas. Onde xa se deu por finalizado o aviso foi nas Canarias. O paso da borrasca Emilia deixou máis de 500 incidencias por mor do vento e a chuvia, fundamentalmente o sábado, pero non se rexistraron danos persoais. Situación ben distinta é a que tivemos en Galicia ao longo da fin de semana, cun tempo en xeral solleiro e con temperaturas agradables nas horas centrais do día. O bo tempo convidou a gozar do paseo e das actividades ao aire libre. A temperatura máxima impropia da altura deste ano acadouse en Viveiro, onde os termómetros acadaron unha décima dos 19 graus, segundo as medicións de Meteo Galicia. A situación vai mudar a partir de mañá. A semana vai comezar con a fronte fría bastante activa que vai deixar chuvias localmente fortes na faixa atlántica. Mañá luns a DXT inicia unha campaña especial de control e vigilancia do consumo de alcohol e drogas nas estradas galegas. O operativo enmárcase nas actuacións periódicas de seguridade viaria coincidindo co inicio das celebracións do Nadal. A campaña vai se desenvolver do 15 ao 21 de decembro con atención especial ás zonas de ocio e turismo. A Dirección Xeral de Tráfico vai promover a implicación dos concellos e das policías locais co obxectivo de reforzar os controis tamén nas vías municipais. Segundo a DXT, o alcohol foi en 2024 un factor concorrente no 28% dos accidentes de tráfico con vítimas mortais. Neste Nadal gastaremos de media 796 euros por persoa. A metade do presuposto, uns 400 euros, irán destinados a agasallos. O resto, en comidas, ceas, festas ou lotería de Nadal, Xoel. Sí, chega o Nadal e con el chegan eses gastos propios destas datas. Por exemplo, entre comidas, ceas e outras celebracións, os españois imos gastar este ano alrededor duns 132 euros por persoa, e só durante as festas de fin de ano ese gasto podría chegar a superar os 70 euros. Outro dos gastos por excelencia durante estas datas é a compra de décimos para o sorteo extraordinario de lotaría. Pois ben, este gasto este ano irá un chisco en aumento e chegará a superar os 73 euros por consumidor. Segundo os datos que manexa a OCU, aos enquisados en España, este ano gastarán uns 800 euros por persoa. A maioría admite que ese gasto será semellante ao doutros anos, pero un 20% asume que este ano gastará un chisco máis. Son varios días e os prezos ao que está todo no mercado, 100 euros é un irrisorio. Pero nas navidades gastase moito en comer, en salir o día de fin de ano, que todo está caro, pero mira, todo hai que pasalo ben. 22 décimos aproximadamente. Por exemplo, as cenas me encareceron non sei, un 30% a maiores, claro. O marisco está máis caro, o turrón está máis caro, o café está máis caro, o chocolate está máis caro, a gasolina está máis caro. Entonces, claro, non son os 800 euros do ano pasado, ahora son 1.000 ou 1.200. Por en valor o feito a man e a tradición fronte ás luces. Iso é o que busca a decoración do Nadal de Castro Caldelas. Os adornos e grinaldas que locen nas rúas foron tecidos a gancho polas mulleres da Asociación de Xubilados. Tras meses de labor gancho en man, hoxe contemplan o froito do seu traballo adornando as rúas de Castro Caldelas. Porque a nosa generación, máis ou menos, sabes que todos sabemos ganchillar, coser, as nosas máis enseñaronos eso e sempre tuvemos xente que nos pudera axudar e a enseñar. Entonces dixeron, pois, ganchillo, como ahora se leva tanto ganchillo. Comezaron o ano pasado con esta árbore de 3 metros sobre un armazón de material reutilizado, aros de rodas, cubas e a tea metálica dun galiñeiro. Colores máis llamativos porque é o máis bonito, lógicamente, que é o que chama a todo o mundo.
Empezamos a facer, pois, ao principio non se dá moi ben, logo despois xa vai outra cosa era cantar, e valo facendo, ollo con ilusión, porque es que gusta no velo posto, velo feito. Non se me dá moi ben o ganchillo, dárseme ben outras cousas, pero todo o mundo trata de facer o máis posible, de haber moita unión. Comparten horas de lecer mentras dan forma a letras, grilandas, bolas ou trasnos. Foron o máis bonito que había nas casas. O tapete quitábase na festa, poñíase encima do sofá, encima da mesa, e pensamos que mellor que darlle esa utilidade no Nadal. Buscar unha maneira de adornar a vila e que, ademais, non se perdera a tradición. Un traballo artesán, froito da habilidade e a creatividade destas mulleres que xa pensan no vindeiro Nadal. Faltaronnos moitas guirnaldas, moitas, igual necesitamos 300 metros e fixemos 50. Imos empezar agora outra vez, non sei, hasta o ano que ven, se Dios nos deixe. Pero o ano que ven estará moito máis bonito. Seguro que sí. Mais aló do turrón, o mazapán ou os polvoróns, o Nadal tamén trae ás mesas uns doces exquisitos que se elaboran de xeito artesanal nos conventos. Hoxe estivemos coas salesas de Lugo, unhas monxas de clausura que preparan para estas datas galletas, troncos de chocolate ou roscón. A dozura debe sobresaír en todas as nosas accións, di o letreiro que hai na parede do locutorio que as monxas de clausura das Salesas teñen en Lugo. Aquí é onde nos reciben para amosarnos algúns dos doces que preparan pro Nadal, un xeito de axudárense a conseguir algún ingreso. Nos pusimos para cumplir las necesidades que tenemos económicas para mantener la casa y cosas así. Do forno do convento saen doces variados. En el momento tenemos los bizcochos, las magdalenas, las pastas de ordinaria de todo el año. Tenemos galletitas de diferentes sabores con placas de chocolate y pastas surtidas en estas cajitas. Ademais, xa van collendo encargas pros troncos do Nadal, unha das súas especialidades. Ahora estamos en campaña de Navidad, hacemos troncos de muchos sabores, de cremas, bueno, depende de cada una lo que pide. Tenemos de fruto rojo, crema pastelera, tenemos crema de limón, crema de coco, muchas cremas. Os invitamos que venís aquí, os esperamos. Para facer unha encarga basta con chamar por teléfono e despois pasar a recoller o doce ás portas do convento. Polo de agora non fan envíos. Por fora, o número 31 da avenida Ramón Núñez Montero é unha vivenda máis do centro de Oleiros, pero o seu interior alberga un museo consagrado a un dos protagonistas destas datas. Un ano máis, Fátima Ucieda abre as portas da súa casa para compartir a súa enorme colección de figuras de Papá Noel. Ten máis de 400 de todos os tamaños, materiais e estilos. Achegarse a este domicilio polo Nadal xa é unha tradición solidaria en Oleiros. A anfitrioa agradece que os visitantes fagan un donativo ou deixen alimentos non perecedoiros para apoiar o labor de Cáritas. A ver, ven comigo. ¿Cómo se llama? E hoxe visitamos un xardín moi especial que se agocha no Pazo de San Lourenzo, en Santiago. Son milleiros de rosas iluminadas coas que podemos enviar unha mensaxe dedicada a aqueles que extrañamos. Iria. Si, esta beleza de instalación é unha iniciativa da Fundación Andrea que propón facerlle un homenaxe a aquelas persoas de luz que nos marcaron a vida, estean con nos ou non. Unha ofrenda ao ceo que se pode visitar nos xardíns deste Pazo compostelán. A partir de 10 euros podemos deixarlles unha dedicatoria que queda gravada nunha placa a carón da rosa. Unha homenaxe aos que amamos que ten tamén un fin solidario, porque a Fundación Andrea vai destinar o que se recade o traballo que fai cos nenos con enfermidades graves de longa duración. O Xardín Infinito estará a acceso todas as noites aquí ata o 9 de xaneiro. Que veñan, que nos acompañen e que colaboren. Moi bonito, xa fixen a miña donación e xa está por aí escondida entre as rosas. Bueno, me encanta, aparte as persoas que temos que nos faltan xente moi reciente, xoven tamén así, pois vamos, que che revolve todo. Las flores de luz debajo de los árboles es mágico, es un efecto espectacular. Pareceme preciosa e moi emotiva.
A Igrexa de Santo Agostiño na capital galega acolleu esta tarde un concerto de Nadal. O templo, situado a pouco máis de 400 metros da catedral, encheuse coas voces do coro e coa música da orquestra da Universidade de Santiago de Compostela. O palmarés da 31 edición dos premios Forqué que outorgan os produtores españois tivo protagonistas galegos. O filme decorado dirixido por Alberto Vázquez con coproducción de Habano Producións e participado pola Televisión de Galicia recibiu a distinción a mellor longametraxe de animación e a produtora Emma Lustres, cofundadora de Vaca Films, a medalla de ouro á súa traxectoria. Sirat, de Oliver Laxe, que representará a España na carreira aos Óscar, marchou porén de Baleiro. O galardón a mellor película de ficción a que era candidata recolleuno a Lauda Ruiz de Azua por Los Domingos. A gran gañadora da edición co premio tamén a mellor interpretación feminina era Patricia López Arnaiz. O martes saberemos se Sirat continúa a súa carreira aos Óscar como candidata española a mellor película internacional. De ser así, quedaría esperar o 22 de xaneiro para verse elixida unha das 5 seleccionadas á categoría. Oliver Laxe afirma que usará o éxito do filme para dobrar a aposta no seu próximo traballo. Mucha gente me pregunta, oye, pero el tema del éxito y tal te va a cambiar y tal. Yo al contrario, es que me estoy riendo de la que voy a liar con mi siguiente película. Para empezar, está pensando en rodala no Amazonas. Tengo ganas de ir con algún actor y morir con él, ¿no? Y que, o sea, como que nos abramos, yo como cineasta y él como actor, como que nos abramos las tripas y trabajar ahí, ¿no? O director congratúlase de que Sirat desperte controversia. Hay conversaciones bastante acaloradas, gente que les parece una obra maestra, gente que les parece una farsa, pero están hablando de cine, están integrando, están hablando de ellos mismos, de su experiencia, todo eso es muy sano y muy bueno para el cine. Admite que os artistas teñen egos desmesurados, di que é porque só lles falan os admiradores e bromea sobre os seus memes na internet. Yo ya le he dicho a mi psicoterapeuta, mira, es que no te necesito ya, porque me están haciendo memes que están dando en el clavo. Laxe, que continúa promocionando o Sirat polo mundo, fixo unha instalación para o Museo Reina Sofía, independente de Sirat, pero nada do mesmo proceso creativo. Despliego mi imaginario, las cosas que a mí me gustan, que son lo sagrado, la naturaleza, el trance, la música, bailar. A instalación inaugúrase o martes e poderá visitarse ata o 20 de abril. Pois imos a cos deportes e coa victoria do Celta esta tarde en Balaidos. Irene. Sí, Raquel, a primeira victoria da temporada na casa na Liga, 2-0 ante o Athletic de Bilbao, con Radu detendo un penalti. De seguida vemos como foi este partido.